Eu apoio a flotilla Sumud Global porque reclamou a liberdade para Palestina, porque a paz e a xustiza virán da man de actuar agora contra os plans de ocupación final de Gaza que comezou co asesinato calculado de xornalistas que resistiron até fin para ser a voz de Palestina. Contra o Estado xenocida de Israel e dos Estados Unidos de América para deter os novos fascismos e o seu poder de morte e aniquilación, a bandeira da paz e a liberdade ondeará na flotilla Sumud Global rumbo a Gaza. Boa arribada. Apoio a flotilla Sumud Global e subscribo o chamamento urxente das mulleres do mundo por Palestina contra a ocupación e o exterminio en Gaza, no que se exixe, entre outras cousas, o cesamento inmediato e total da agresión contra Gaza e o acceso libre e sen restriccións á axuda humanitaria. Que a ocupación israelí sexa levada diante dos tribunais internacionais por crimes de guerra e crimes de lesa humanidade. Son Paula Carballeira e apoio a flotilla Sumud Global porque iniciativas como esta contribúen a romper o bloqueo ilegal de Israel á chegada de axuda humanitaria a Gaza. E porque debemos poñer todo o que estea na nosa man para evitar que sigan morrendo persoas inocentes con total impunidade. E porque abonda xa de xenocidio. E pola liberdade do pobo palestino.